Este venres arrancan os concertos do Xuño Musical co que o Conservatorio de Noia pon o mellor broche a este curso. Os alumnos de grau elemental serán os encargados de inaugurar o ciclo, que terá lugar todos os venres no Coliseo Noela a partir das 8:30. O primeiro día sempre é para os alumnos máis novos, os de grado elemental, que non quere dicir que sean peores, están en un período de formación máis temprano, pero o progreso e a musicalidade se nota desde o principio. Logo, os outros dos concertos dos venres son para alumnos xa de grado profesional, sobre todo nos centramos moito nos de música de cámara e conxunto, precisamente porque é un espacio onde se comparten ese traballo que se está facendo, instrumentistas de diferentes especialidades, comparten un mismo espacio e unha mesma partitura e as mesmas emocións da peza. A principal novidade deste ano é que este concerto de orquestra, banda e coro traspasará fronteiras con actuacións tamén en Porto do Son e Outes, nas que colaboran alumnos das escolas de música destes concellos. Como a música se move no mundo das emocións, é importante compartir esas emocións con outros que teñen as mesmas inquedanzas. Entonces este ano vamos a levar o concerto de final de curso onde participa todo o alumnado de grado profesional, orquesta, banda e coro, que sempre facíamos únicamente aquí en Noia. Vamos a levar a un par de concellos veciños dos que tamén veñen alumnado conservatorio. Vamos a estar en Porto do Son o día 21 e o 28 en Outes. Con nós en esos concertos tamén participan alumnado desas escolas. En Porto do Son a escola de música cos nenos que van a cantar cos de coro, e en Outes cos da banda. O peche do Xuño Musical terá lugar o venres día 30 cun gran concerto final ao aire libre na Rúa do Curro.